demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Perfecto, aí estamos agora, nada, un pequeniño problema técnico, estas cousas pasan no directo. Bueno, que dicía que estamos aquí nesta primeira semifinal da parte feminina desta Final Four de primeira autonómica. Estou aquí con Alex Fazanes, adestrador do Balonmán San Bertolomeu, e con Miguel Ángel Barbeira, adestrador do Seguros M. Vieito, Balonmán Xallas. Bueno, comenzamos. Terceiro e cuarto clasificado na Liga. Partidos bastante intensos, tanto a ida como a volta. Os dous conxuntos gañache desde +1 na vosa casa. Golaveraje empatado. Alex, contanos, ¿cómo se presenta este encuentro? Pues yo me imagino pues un poco como el partido de Liga, ¿no? Ganamos de 1, perdimos de 1. Me imagino que las defensas estarán por encima de los ataques seguro. Y me imagino que la portería tendrá mucho que decir. Miguel, pola vosa contra, bueno, como se presenta este partido? Porque ademais tendes os dous conxuntos unhas defensas moi cañeras. Aquí danse, pero ben. Sí, a ver, está claro que se va a presentar un partido muy, bueno, en principio igualado, pero bueno, os nervios de estar na Final Four creo que van a afectar un poquinho a todas, a unhas máis e outras menos, porque a veteranía ao final dá un plus, pero bueno, nós polo menos vamos a intentar ganar o partido e complicar a vida. Ahora, a ver que sale de aquí. Esta tempada xa tendes experiencias en eventos da Federación, porque para que non os saiba, imos recordar que estivechedes na final da Copa Federación. Bueno, aquí xa fostedes soltando un poquinho os nervios. Sí, aí un poquinho, en principio empezamos moi nerviosas, pero bueno, foron a disfrutar, que é o que vimos hoxe aquí, ou intentalo, dalo todo, lógicamente, que non vimos a pasar do tema, pero sí que veñan a disfrutar e dalo todo, intentar fazer un partido un pouco parecido ao da Copa, a ver se nos sale. Alex, o que ti dicías, +1 e -1, pero aquí na Final Four estamos vendo que todo é posible. Todo é posible, pois ese é o problema. É posible. É certo que nós pues temos máis experiencia nisto, pero un partido así, a cara de perro, nunca se sabe o que pode pasar. Pois nada, moitísima sorte aos dous. Empezamos con esta semifinal feminina entre o Balonmán San Bertolomeu e Seguros M. Vieito, Balonmán Xallas. Try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. Afloat, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good. Today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. Moi boas tardes e benvidos aquí ao pabillón da Sangriña para disputar a primeira semifinal desta categoría primeira autonómica feminina. Vamos a comenzar dándolle unha calurosa benvida ao conxunto que hoxe xogará como visitante o Seguros M. Vieito, Balonmán Xallas.
Turno agora para recibir o conxunto que xogará como local o Balonmán San Bertolameu. Recibamos agora tamén o colectivo arbitral encargado de dirixir este encontro. E xa con todas as protagonistas na pista, vamos a comezar a coñecelas e comezaremos presentando as xogadoras do Seguro Semedieito Balonmán Xallas. Comenzamos ca súa capitana, dorsal número 7, Laura Barbeira. Número 2, Patricia Vilar. Número 4, Iria Ferreiro. 6, Asunción Sáenz. 9, Daniela Suárez. 11, Julia Pereira. 12, Vineta Tiam. 12-6, Alba Fernández. 12-7, Noelia García. 12-8, Paula Álvarez. 12-9, Beatriz Revelo. 21, Raquel Vilariño. 24, Mariña Lago. E 27, Zaira González. Adestrador, Miguel Ángel Barbeira. Axudante, Javier Camaño. Oficial, David Álvarez. Turno agora para coñecer as integrantes do Balonmán San Bertolameu. Comenzamos ca súa capitana co dorsal número 40, Alba Fernández. Dorsal número 1, Marta Nogueira. Número 3, Andrea Reboiras. 4, Alba Corredoira. 6, Laura Chaver. 7, Nair Sebane. 9, Alba Bernárdez. 10, Aida Barros. 13, Tara Fazanes. 15, Cristina Riobó. 12-7, María Míguez. 12-9, Mencía Lorenzo. 22, Sara Acuña. 23, Sandra Martínez. 77, Marta Chaver. 87, Andrea Pérez. E 99, Lara González. Adestrador, Alejandro Fazanes. Oficial, Cristina Otero. Os colexiados encargados de dirixir o encontro serán Diego Rivera e Alberto Rodríguez, auxiliados na mesa por Sofía Villella e Mara Lago. Exercerá as labores de delegado federativo Aurelio Barreiro. Sen máis, damos comezo ao protocolo da Federación Galega de Balonmán e só non queda desexarlle a mellor das sortes a ambos os dous conxuntos nesta primeira semifinal da categoría Primeira Autonómica Feminina. Moitísima sorte. Bueno, buenos días a todas chicas, yo soy Diego, mi compañero Alberto, y nada, que por nuestra parte felicitaros el haber llegado hasta aquí porque es un gran mérito y al final el reflejo de vuestro trabajo durante la temporada. Por nuestra parte que sepáis que nos vamos a emplear a fondo para que esto salga de la mejor forma posible y nos podamos divertir todos lo máximo posible, ¿vale? También deciros que los diálogos preferiblemente para los descansos y el final del partido, ¿vale?
Por nuestra parte es eso, no sé si quieren decir algo los entrenadores. ¿No? Perfecto, por un partido. Ya estamos de vuelta aquí no canal de YouTube da Federación Galega de Balonmán para presenciar agora estas semifinais. Neste caso xa pasamos o apartado feminino e teño aquí o meu carón, cambiei de compañeiro, neste caso teño compañeira Bea. Que tal? Moi boas. Boas tardes, aquí andamos. Pois aquí estamos para retransmitir estas dúas semifinais. Bueno, a primeira pregunta, ¿no? Como lle fixen tamén a Jorge nos primeiros partidos, neste caso nos masculinos, con anterioridade. Bueno, nesa perspectiva que tú tes como adestradora, que tes tamén como xogadora, bueno, onde pensas que poden estar as claves agora pues, nun partido de Final Four, neste caso nesta primeira semifinal? Nesta primeira semifinal, tanto como na outra, supoño que será na defensa, que sempre os partidos se ganan en defensa. Eu sigo sendo da velha escola. Logo vai nos nervios das xogadoras, das pérdidas que teñan, porque ao final estes partidos son moi igualados e sempre por los detalles podese gañar ou perder. Pois, mentras miramos aí as alineacións en pantalla, sobre impresionadas esas apreciacións que nos facía Bea, porque, bueno, claro, é moi lógico, sobre todo, vir, xogar, bueno, neste caso, ca presión, entre comillas, de xogar este encontro, bueno, con todo o que iso conleva de poder achegarse a unha final no día de mañá e a conseguir unha plaza de ascenso, non? Home, cualquier xogadora lle gustaría xogar unha plaza de ascenso e non todo o mundo pode ir. Entonces, vamos a ver agora, mentras vemos aí as bancadas, damos os dous conxuntos animando nestas gradas do pabillón da Sangriña. Os adestradores preparados, os compañeiros salindo aí na pantalla do pabillón. Pues aí que se quedou un pouquiño congelada a imagen, ahora aí xa recuperamos. Bueno, vamos a ver cómo salen ahí. Tenemos, bueno, os últimos encontros en esta liga, sabes, también son bastante igualados. Así lo miramos también el partido de antes, donde, por ejemplo, el Niño 21 había ganado los dos partidos na liga regular. Tampouco conta moito a liga regular cuando viste un partido totalmente diferente, ¿no? No, isto é outra competición, as gañas, os nervios, todo influye. É un solo partido, dependendo de como empeces cos nervios tamén vai a ser un pouco o que se vai a facer logo no todo o partido. Se empezas con moitos nervios e moitas pérdidas, poden lamentalo ou podes vir arriba. O malo que ten isto é que solo é un partido, entón non te podes resguardar nada para a final, se queres chegar á final. Pois feita a apreciación de Bea, arranco o encontro con dúas xogadoras nos extremos, tres xogadoras guardesas. Sí. Vamos aí. Alma, Paula e Bea. Están nos xallas, dúas delas en pista agora mesmo nos extremos. Vamos a ver aí ese. Ten razón, Charlie, ten razón, dúas. Non hai problema. Ese primeiro ataque dos xallas, que ese balón que se vai pola línea de banda. Bueno, xallas que sale aí con ese cambio en ataque-defensa con Julia, que é a central, para que entre Daniela aí a defender no centro con Raquel, con Laura e con Zaira, que lle dan un bloque defensivo moi forte. Pues vamos a ver aí como fai ese primer ataque Summer Tolameo, que ven continuado. Vaya definición, sí señor, primeiro gol por parte de Aida. Moi buen lanzamento. Arrancou moi ben o Summer Tolameu. Sí. Este equipo que empeza con moito ritmo. Ollo que o Xallas é un equipo que sempre está aí, que sempre vai pelexar, así que vamos a ver. Tamén hai que tener en conta ahora que é as 2:30 da tarde. As xogadoras non están acostumbrados a este horario. Así como non estaban acostumbrados tamén os xogadores. Os da mañán. Efectivamente, os xogadores do primer encontro, que tardou un pouquiño en carburar.
Pero a verdad que está empezando con un ritmo moi bo. Raquel que xoga con Julia de novo. Ese balón que vai para Zaira que ten un tiro que xa non lo mostrou aí nesa Copa Federación. Un tiro moi rápido despois dunha finta moi explosiva. Julia que quizás a xogadora que ve filtrado ahora ese pase. Estaba invadindo a área Laura. Balón de novo para o San Bartolomeu. Vemos aí como xa está ordenando Laura. Leva esa man esquerda aí indicando 4. Balón para Sandra, unha xogadora tamén de moitísimo talento. Aida que xoga aí ca súa compañeira con Alba de novo. E aí que venga esa primeira parada. Con aí a porteira do Seguro Semivieito Balonmán Xallas, Vineta, que ante a lesión da súa compañeira é a única porteira que ten hoxe aquí o Xallas. Continúa un novo ataque movendo o balón. O Balonmán Xallas aí Alba que busca o lanzamento. Boa definición aí tamén. E aí vemos unha xogadora do Xiria que está xogando na casa. Perdón, do Xiria, do Xallas. Sí, primer ano fora da casa. Primer ano de senior tamén. Como resoplou, xa se quitou os nervios aí a xogadora. Novo ataque agora para o San Bartolomeu. De novo, aí Laura mandando a súas compañeiras. Aí da balón Laura que cruza con Sandra. Esa finta punto débil, moi ben agora a defensa do Xallas. Raquel e Dani que lle dan moita forza a ese 6-0, vea. Sí, van moi ben as axudas. Vamos aí, de novo ese saque de golpe franco. Continúa o balón aí. O San Bartolomeu se lle escapa a Aida que xoga de novo con Alba nese extremo dereito. Aida que quere facer a reviravolta. Ese aviso de pasivo. Mientras pillamos aquí a Marta tamén nesa circulación. Balón de novo para que vaya Sandra Caro. Centro, se lle escapa ese balón. Dobles. Primeira pérdida, non? Sí. Por parte do San Bartolomeu que ven aí esa circulación. Raquel que se escorou un pouquiño cara fora, non encontrou ese espacio, non, vea. Máis ben a dirección, non cara a portería. Cando te tocas un toque e vas para fora é moi difícil levar o balón a portería. Pues vamos a ver agora, despois dese novo intento por parte do Seguro Semivieito Balonmán Xallas de romper esa igualada que ahora rompe ahí con esa penetración Laura Chaver. Vamos a ver ahí de novo Daniela que sigue con ese balón. Laura que finta, que busca contratar a súa compañeira con Alba. Con tranquilidade ahora Raquel, buscando un pouquiño máis de calma. Está sendo un partido ahora que empezou nestes primeiros 5 minutos, non? Con certas imprecisións nos dous lados. Sí. Pequenos erros na defensa que fan que este aí igualado o partido. 2-1, unha parada da porteira dos Xallas. E logo en precisión no último pase para o lanzamento dos Xallas. Que o conxunto que, como ven a punta Bea, está empezando ben, está encontrando accións boas. O que pasa que igual eses nervios non están facendo que non tomen as mellores decisións. E aí ese lanzamento que vai o poste. Marta. Un bo intento, non, aí entre a salida da porteira dos Xallas de Vineta. E agora Julia que lle dá moi ben. Ahora sí Raquel que se pode orientar. E que ben buscado esa continuidade con ese desdoblamento do extremo. É a segunda vez que fan a mesma procedimento. O único que esta vez a xogadora sí que vai con a forza e ca colocación correcta para facer o lanzamento. Pois 2-2 no minuto 6 do encontro. Unha primeira pérdida do San Bartolomeu. E aí Laura, el contraataque dos Xallas. Non perdona a capitana do Seguro Semivieito Balonmán Xallas. E agora que, bueno, o partido está collendo tamén un pouquiño máis de ritmo. Despois deses primeiros minutos onde, pois, bueno, tamén son un pouco de calibrar, non? Se empezan a calentar.
Iso, aí vai de novo Aida, cara fora, balón que vai para Alba. Alba que se lle escapa, balón para Aida de novo. Ese balón que busca darlle más movilidad de Laura, que ven esa finta a punto débil. Esos 7 metros que acaba de provocar Daniela por ese agarrón en el momento del lanzamiento. Vamos a ver a Marta, que sin amagos localiza ese balón ao fondo da rede para por ese empate de novo no marcador, 3-3. Xa minuto 7 e medio desta primeira metade. Vamos a ver como va indo este novo ataque por parte do Xallas. Vemos a Julia como manda esa acción a volta. Aí vai, sacan a Laura, Laura con Bea, no, ese amago. Quería combinar con Zaira, non foi capaz. Balón para Julia. Aí que ven Raquel ese amago. Ollo que Raquel ten moi bo lanzamento de fora, eh? Sí, pero a xogadora está moi pegada a ela para non deixarlle a lanzar. Cómodamente, ¿no? Van a tener que buscar alguna opción combinativa. Ese pase de Zaira que foi un pouco precipitado tamén. Vamos a ver aí, Julia que se levanta. Ese gol da xogadora a central do Seguro Semivieto Balomán Xallas, que pon por diante o seu equipo xa piques de chegar a este minuto 8 e medio da primeira metade. Nova acción agora para o Samer Tolameo. Move con calma aí Laura con Aida para buscar a Sandra, que ven esa conexión agora. O espacio suficiente para facer o lanzamiento. Entre Marta e Laura, esas irmáns do Samer Tolameo. E agora outra guardesa, Beatriz, que anota o seu primer gol do encontro. E aí ese balón que se escapou. Pero aí non ve como indican os colexados. E o balón que vai cara o Balonmán Xallas. Zaira aí se lle escapa ese pase. E vamos a ver agora. Estamos en precipitacións agora. Sí, falábamos antes, non? Cando se recupera o balón despois dunha pérdida, pois o mellor é moito máis beneficioso para o equipo que sexan ataques un pouquiño máis largos, non? Sí, ou un pouco con máis de cabeza. Vamos a ver agora este ataque. Recuperamos a bola, queremos seguir. Queremos rematar xa. Ese pequeno protocolo por parte dos colexados. Vamos a ver aí esa reanudación. Decía Bea, non? Claro, pues hai que xogar con un poquinho máis de calma. E que ven Aida. Se bloqueo que intentou a súa compañeira María, pero que non foi quen de coller o balón. E agora tocalle a Julia de novo, Xallas facer un novo ataque. E xa minuto 10, este 4-5 no marcador. Deu a volta aí neste segundo parcial o Xallas. Partido igualado, como nos que foron os da Liga tamén entre elas. Pues vamos a ver agora ese novo ataque. Raquel que lle fai falta moi pouco para levantarse. Moi buen lanzamiento aí con el brazo libre. Ollo que como Raquel comeza a carburar. El robo de Alba Costa. Vamos a ver aí a xogadora da Guardia. Uy, con fortuna aí. Sí que se lle escapou un pouquiño, non? Ese balón no momento da recepción. E ollo que esta renda de 3 goles en apenas acaban de aumentala. 2 pérdidas. Con 2 pérdidas, como apuntabas tú ao principio, Bea. O pase a pivote e agora este pase que non contaban con que a defensora estuviera tan arriba. Pues aí vai de novo Aida. Aida que ahora busca aí a súa compañera Sara Acuña, que ven ese giro, que ven Sara, o espacio. Qué buen pase va aí de la pivote. Esas conexións das que estábamos falando antes para evitar tamén as pérdidas de balón, non? Que fan que recurte de novo distancias. Pues que en estes partidos é moi importante. Sobre todo tamén, como falaba antes,
o adestrador, non, do balonmán Línea 21, un dos tres por mortos nesos micropartidos, non, que se van xeirando ao longo do tempo. El o centrou máis, non, nas superioridades e nas inferioridades, pero bueno, nos diferentes parciales sempre hai momentos nos que se xogan, pues, bueno, diferentes aspectos, non? Sí, a veces se ve falta de intensidade, ao mellor, ou que están pensando no fallo, debe de seguir xogando. Aí os microciclos son un pouco diversos dependendo das xogadoras. Que ven agora, salindo desde o cambio. Quedouse aí a defensa esperando a que pararan o xogo. E que a velocidade e que a forza que vai xa non te dá tempo a chegar. Laura aí, que saca a lengua fora, pero que ben o acaba de facer a capitana de novo para volver a por esa renda de máis 2. Hai cambio de portería no Bartamos Leomeu agora. Sí, porque non estaba, non é que estuvera mal, pero sí que está buscando algo revulsivo. Igual para la defensa, para que suba un poquito más la intensidad. Aí ese novo roubo. Ollo que sube Zaira. Que ven aí Daniela. Están correndo un poquinho máis as Sallas ahora, cada vez que recuperan o balón. Acompañado tamén de unha mellora a nivel defensivo. Suberon un poquinho máis a intensidade. Ya lle está costando un poquinho o San Bartolomeu que ter esas opcións claras tanto de pase como de penetración entre un contra un. Pois vamos a ver se o San Bartolomeu é capaz de, bueno, reorganizar esas pezas para axudar aí, que ven agora. De paradón da porteira. Que ven aí María. Vineta, que sigue o seu, que leva dúas paradas xa nestes 13 minutos e medio de encontro que levamos. Unha gran actuación agora por parte da porteira do Seguros Semi Vieito Balonmán Xallas. Ataque para por eses 2 díxitos do casilleiro do Balonmán Xallas. Zaira que lle pasa a súa compañeira Julia. Raquel que intenta entrar, balón para Alba, estaba moi escorada. Alba que xoga con Julia de novo. Ollo Julia que se levanta, esa blocaxe. Corre ahora o San Bartolomeu. Balón aí nese intento. Ese gol que consigue Marta. E tamén, pois, unha boa defensa. Boa defensa por parte... Antes estaban subindo as doses e agora está subindo un do centro. Para, bueno, controlar tamén un pouquiño máis esas achegas que está... Esas imprecisións. Provocar as indecisións do atacante. Pois vamos a ver que prepara Julia neste novo ataque. Aí Alba que circula, que vai volver ao seu posto. Ese balón para Zaira, esa parada, primeira parada que llevamos a apuntar aquí a Marta Nogueira. Porteira do San Bartolomeu. Lle dá opción ao seu equipo de reducir distancias neste segundo treito no que entramos xa da primeira metade desta primeira semifinal de categoría primeira autonómica femenina. A parada de Vineta, pero ese 7 metros por defensa interior indicado polos colexados. É o segundo 7 metros do partido. Vamos a ver agora a encargada de lanzalo. Vai a ser Nair Vineta. Ese duelo de una línea de 7 metros. Primeiro amago. Supera aí a xogadora do San Bartolomeu. Lanzamento. Mientras vemos aí a xogadora do Xallas para por ese 8-9. O que decíamos antes, os microciclos. As boas accións. O San Bartolomeu seguro que xa deixou atrás os fallos que cometeu antes, que lle foi Xallas un beneficio, non? Mientras están pensando en outras cousas, non están no partido. Oi va. Vaya lanzamento que acaba de sacar Raquel, que se lleva aí un pouquiño escorado a parte de arriba, mas estaba buscando quizáis axustar moito ese lanzamento. Bueno, nova opción agora para o San Bartolomeu para empatar o partido. Vamos a ver se quen de poder conseguilo. Balón aí de novo para Sara que xoga con Laura que fai estes amagos. Vineta
que fai de novo outra parada. Estando a central sola no lanzamento. Eses erros, non, que decías que apuntabas tamén ao principio, Bea, que non deberían de terse producido, non? Son erros non forzados. Todo está a favor da xogadora que está atacando, porque en riba está sola en os 6 metros. Que se suele decir que son goles claros, pero hai que metelos. Outra indecisión. Lanzamento que se vai por arriba da portería. E Zaira que non está acabando de encontrar esa acción que lle libere un pouquiño, porque é unha xogadora que como coña a racha de enganchar un par de goles vai a ofrecer moito peligro. O San Bartolomé está moi concentrado tamén nela, que non lle deixa coller o espacio suficiente. Aí ese pelotazo que acaba de no peito da porteira recibir a porteira dos Xallas. Dos Xallas, dos seguros MBA Balomán Xallas. E que ven sendo a súa cuarta parada no partido de hoxe. Está tamén facendo das súas para que as súas compañeiras en ataque poidan aumentar esa diferencia de un gol. Xogo combinativo por parte dos Xallas. Aí vai Paula, que perde o balón con ese roubo. Queren xogar aí con Sara, ese balón que lle dá no pé. Ese erro de novo. Precipitación por querer acabar. Recuperamos balón, vamos por baixo no marcador e queremos marcar o gol xa como se faltaran 10 segundos. E iso é o que hai veces que propicia estas pérdidas de balón, así que vamos a ver ahora cómo ataca Julia, que ven movéndose. Ese balón que quiere filtrar a Daniela, lo encuentra Zaira, que pide calma, que lle dice a Julia que sala de novo. Paula con balón, Paula que ataca, Daniela que se move aí na línea de 6 metros, balón para Bea que non o chega a coller. Robo por parte do Samer Tolameu. A defensora moi atenta aí o pase. Vamos a ver agora. E agora sí, Charlie, temos as 3 guardesas no campo. Ahora sí están Alba, Paula e Bea. Ese cambio de defensa aí, ese 5-1. Non estaba facendo mal tampouco Xallas en 6-0, que pasa que, bueno, ahora intentan, entendo que ven eses pasos. Outra parada máis. Intenta, eu creo que o Xallas aí a facer o 5-1 intenta que se equivoquen máis as xogadoras do ataque do San Bartolomeu, que teñan un pouco máis de imprecisións. Sí, intentar tamén, non, sacalas un poquillo máis de zona, que estaban chegando mellor a esa zona central dun xeito máis libre, máis tranquilo. Máis claro. E así tamén afastan un pouquiño o perigo. E nova acción agora para o Seguros MBA Balomán Xallas, que ven aí intentando ir cara fora. Alba con Paula, Paula que continúa balón con Julia, Julia que se quiere girar. E gol. Ese gol número 10. Que xa entrando nos 20 minutos do partido. Que parece que no, pero o tempo pasa. Nestes últimos 5 minutos un gol por cada equipo, Está falando entre as paradas da porteira, as pérdidas dos Xallas. Está falando tamén un pouco desa complicación que había, non? Tamén a nivel ofensivo. Aí vemos a Mencía de novo co balón, Mencía que finta, balón que vai aí, ese extremo. Bien, Alba que materializa acción, 9-10. Balón para Laura. Vamos a ver cómo fan os cambios. Aí vai Alba, que vai a descansar un pouco para que entre Patria aí nese extremo dereito. Julia, de novo os mandos nestes derradeiros 10 minutos da primeira metade. Para as xogadoras dos Seguros MBA Balomán Xallas. Vamos a ver aí de novo esa presión da bancada, balón para Paula, Paula que sigue con Patri. E a parada. E parada, segunda parada de la del San Bartolomeu. Una parada de Marta. Ahí vemos de novo Laura y esa finta punto débil, que velocidade da central. E con ese gol o malo que ten cando se fai 5-1. Que abren máis espacios. Exactamente. Ahora el xogador é moi difícil de defender, sí, por a estatura.
Nada Tens máis. que baixar moito grado de defensa, ti. Non ser máis grande. Laura aí que está facendo unha moi boa actuación tanto a nivel defensivo como ofensivo, porque conseguiu aí un par de goles bastante rápidos. Vemos aí como Raquel vai a voltar a pista, que ven agora. Qué buen pase de Paula ahí, a la pivote. Que ven aí esa conexión con Daniela. De novo sigue Laura en ese 5-1. Bueno, por unha parte si está alonxando a esas xogadoras, como decíamos, Bea, pero por outra, pois bueno, está, ahora xa cambian directamente a 6-0, ¿no? Porque ese 5-1, sí, afastou algunhas, pero pola contra abriu. O 5-1 máis ben de... Non ves, vai subir a xogadora do centro, pero volve a baixar. Máis ben que eu creo que para que non se acostumbren as de San Bartolomeu a ter os mismos procedimentos fáciles de entrar. Entón vai cambiando a defensa. E así vamos chegando casi ao minuto 25 desta primeira metade. Vamos a ver como vai indo agora este novo ataque por parte do Seguros Semivieito Balmán Xallas. Aí vai Julia con Paula, Paula con Raquel, Raquel que finta o punto débil, ese amago. E agora sabedoras de que Raquel é unha xogadora que chega moi ben e pode executar eses lanzamentos dun xeito moi rápido, como xa fixo antes. E aí o temos. En como lle deixen o brazo solto, non lle estén pegados a ela, a máis tanto lanza en apoio como en salto. Con ese lanzamento potente, vemos de novo como Laura xa entra para coller aí a zona esquerda do ataque. Sara o centro, Mencía na dereita, xoga con Alba, Mencía de novo ese balón aí para Alba, e ahora sí, paradón da porteira, o balón, pero rechace. Aí volven a ter outro ataque o San Bartolomeu. Que Bea estuvo un pouquiño despistada, non puido atrapar ese rexeite. Vemos a Laura de novo con Sara, que se levanta, se quere levantar desde moi lonxe, que ven a defensa, balón para Raquel, Raquel que sigue en bote, mira a súa compañeira, non, sí, ese balón que se lle escapa, ese balón que se lle escapou aí a Patricia despois dunha moi boa defensa por parte de Xallas. Sí. Estaba subindo ben o balón a Raquel tamén, porque non lle estaban acompañando, pero non lle saliran. Que ven aí Patri, e ollo, parada de la portera. Con outra parada de Vineta. Vamos a encarar xa aquí o minuto 25 xa desta último tramo da primeira parte. E vamos a ver como van os polgos aquí nestes derradeiros 5 minutos da primeira metade, porque iso tamén vai a ser importante. Me parece que Raquel cansada non está, porque busca lanzar. Como lle deixen metros. Aí vemos a Bea, como se nota que está na casa xogando. Un Pablo. É un novo lanzamento o poste. Vamos a ver aquí ahora Laura con Sara, que se levanta. Outro parada. Está un pouco despistadas as xogadoras dos Xallas nos rexeites, Sí, porque levan uns cuantos xa. Outra parada. Vineta de novo ante os pasos de Sara. O San Bartolomeu está encontrándose moito o porteiro. Sí, porque además está facendo unha actuación moi boa da primeira parte. Deste primer tramo do encontro. Xa pasamos do minuto 25. E vemos que Xallas ten de novo esa oportunidade para aumentar a diferencia de goles. Ahora volven a conectar con Daniela. Ese toque no momento do lanzamento, non? Sí. Por parte da defensora do Samer Tolameo, que recoñece... Seguramente estaba dentro del área tamén. Que recoñece ese toque aí moi ben por parte da xogadora. Aí vai Raquel. A este 7 metros. Primer amago de Raquel. Y gol. Adentro. Y primer 7 metros a favor del Xallas. 7 metros transformado. Ahora Sandra que vai aí a dereita. Mencía con Sandra. Sandra que tenta percutir de novo. 7 metros. Por esa defensa, ollo que levou aí un golpe Daniela. Na zona Las costelas. Sí, esa zona é ademais é dolorosa, que era o que se estaba doendo. Aí vai xa preparada, disposta a ir
para o lanzamento. Creo yo que superar a Vineta. É outro gol de 7 metros. Iba a decir que non estaba a ser nada fácil, pero con qué tranquilidad de Nair acaba de resolver ese lanzamiento. Así que, bueno, nuevo ataque ahora para os Xallas para encarar estos últimos 3 minutos. Que comience este nuevo ataque. Balón para Paula. Paula que xoga ahora con Noelia. Noelia con Dani. Dani que sale. Ese balón para Paula. Paula que quiere facer chegar o balón a Patrick. Que ven agora. Que boa combinación aí do extremo e pivote. Muy bien, ¿no? Hay ese cambio de espacio do pivote. Y vamos a ver ese nuevo ataque para o Samer Ptolemeu. 2 minutos y medio para rematar a primeira metade do encontro. De nuevo aí, balón para Sandra. Sandra que vai a xogar con Mencía. Minutos importantes ahora, tanto para os Xallas para manter a diferencia e o San Bartolomeu para recortala. Vemos ahí de nuevo Mencía. Balón para a súa compañeira Laura. Laura que intenta zafarse, pero Raquel está muy bien, ¿eh? Muy bien. Ven allá, xogadora do Seguro Semivieito Balonmán Xallas. Vemos a la Laura e a Daniela que ven ese contacto da defensora Boa axuda aí. Xalleira. Un pase ahí no pasivo. Faltan 3. Boa defensa ahora dos Xallas. Vamos a ver ahí de nuevo. 2 pases. Ollo que Mencía pode lanzar ese balón que non foi roubo. Quedan 2 pases de Villanueva. 3 pases. Ollo que después de este hay que lanzar. Pasivo. Moi boa defensa por parte do Seguro Semivieito Balonmán Xallas. Así que estuvieron casi un minutillo defendendo. Sí. Elevaron ahí a xogadoras cara pasivo. Boa intensidad de brazos aí. Vamos a ver. Vamos a ver ahora o ataque. Nuevo ataque ahí, va ahí Noelia. Noelia que mueve el balón con Paula. Paula que xoga con Raquel. Raquel que quiere ir cara ao centro. Se levanta. Una pena, ¿no? Sí, escapouse de ahora. Buscou aí o lanzamiento quizás un poquinho forzado e moi preto da defensora. Vemos aí ese nuevo ataque. 7 metros. 7 metros que acaba de conseguir por parte do Samer Ptolemeu a súa capitana Alba Fernández e Naire Vineta que volven a repetir ese duelo nos 7 metros e ahora Vineta quen Doble parada da porteira. Doble parada da porteira. E ollo que quedan 13 segundos. 10 ahora mesmo. Noelia que lle di que lle faga un cruce. Balón para Raquel. Raquel que fai ese amago. Vai se levantar. Uy, vaya golpetazo aí que acaba de elevarse Sandra. Jugando todo. E acabou o partido. Esta primeira metade remata con esa moi boa defensa por parte do conxunto do Samer Ptolemeu. Bueno, que apuntábamos tamén ao principio, non vea un pouquiño de precipitación nos primeiros compases da primeira metade. Bueno, despois sí que foron afinando un pouquiño máis. Para min ese asentamento defensivo que tivo moito mellor o Xallas fai que nos vayamos ao descanso con este 11-14. Sí, Xallas empezou un pouco na defensa con dúbidas. Logo pasando os 10 minutos ou así xa empezou a entrar con intensidade. Cada vez vai aumentando máis a intensidade de brazos tamén, que foron aparecendo ahora na última parte da primeira parte. Entón fanlle cometer máis erros o equipo de San Bartolomé. San Bartolomé estaba moi ben defendendo cando empezamos, porque lle salían con un 6-0, pero tanto subindo o 2 como logo cambiou a subir os 3 do centro, non? Para facerlle diferencias, para ver se lle complicaba o ataque aos Xallas, pero Xallas se pode resolver bastante ben as defensas que lle estaba propoñendo San Bartolomeu. E logo vai nas precipitacións. Eu creo que aí o San Bartolomeu ao ter tantos erros en ataque, creo que marcou un pouco aquí na primeira parte a defensa. Eses erros non forzados que lle tamén deron
facilidade o seguro se me vieito Balmanxallas para subir e conseguir e logo algo outra fácil. cousa moi importante, que a portería de Sallas está aparecendo máis e o de San Bartolomeu non. De momento non De está momento tendo non. tantas paradas. Pois feita este pequeno resumo da primeira metade, vos deixamos aí con esas imaxes. Vémonos a volta, vémonos no inicio da segunda metade desta primeira semifinal de categoría primeira autonómica femenina.
tamén o Xallas que non cambia moito, sigue aí con Bea, con Raquel, con Laura, con Dani, Paula e Patricia, o mesmo equipo que rematou esa primeira metade. Arranca o balón e a ver se surten efecto esas charlas, non, dos adestradores no descanso. Sí. Pois arranca, como decíamos, esta segunda metade. Se ha pasado os 30 segundos. Ese que ven agora. Como veo moi ben aí o balón o Samer Tolameo e Sandra, que definiu magníficamente. Sí. Esa intensidade, non? A intensidade que subiu aí o San Bartolomeu. Que bueno, é necesaria se queren chegar, non, a darlle a volta ao marcador. Vai a ser moi necesario esa rapidez defensiva, esas axudas entre todas que agora están tendo, porque lle está costando agora aos Xallas, que ven aí ese traballo de impares. Sí. Moi ben as xogadoras do Morrazo. Vamos a ver aí que ven ahora ese contacto Noelia, Paula, non se entenderon aí, casi perden ese balón. Non, moi ben a defensa. Que duros os contactos. Hai que tirar. Ese lanzamento por parte de Paula. Parada a porteira de Marta. Outra parada de Marta. Bueno, que xa tocou un par delas tamén na primeira metade. Sí. Vamos a ver aí eses cambios, non? Alba e a capitana que saliu para facer esas primeiras defensas. E agora ese 12-14 que impera no marcador. Balón para Laura, Laura con Aida, Aida que busca ese bote, que ven ese amago, de novo Sandra. Outra vez Sandra. E o mesmo procedimento, non? Ese cambio de posto central lateral dereito, que ven agora esa defensa, ese robo de balón. Ollo que sube Laura aí con moitísima rapidez. Contraataque. Deste contraataque que xa igualamos o partido, empezamos desde cero. 14-14. 2 minutos e medio desta segunda metade. Moi boa defensa por parte do San Bartolomeu. E moita boa definición. Os 2 goles de Sandra, máis o gol último de contraataque de Laura. A verdad que agora subiu moi ben a defensa o Samer. E iso lle está dando tamén moitísima máis facilidade que ven aí. Intentou no Bea, pero non foi quen de superar. Vamos a ver agora este novo ataque para que, bueno, para que o Samer Tolameu se poña por riba, que é algo que non consigue desde os primeiros 5 minutos do encontro. Empezou agora a segunda parte como empezou a primeira. Sí, con Samer Tolameu moi forte, con Samer Tolameu buscando aí esas accións, así que vamos a ver agora como son capaces de frear as xogadoras do Seguros M. Vieito Balomán Xallas eses intentos, non, por percutir a defensa das xogadoras do Samer Tolameu. Está empezando a pagarse contas agora, o vemos. Primeiros 2 minutos do partido. Sí, primeira sanción e Raquel, que viña un pouco acelerada, non, da acción en ataque, e agora que lle estaba devolvendo aí a moeda a Aida. E colleron ya matrícula xogadora de Santa Comba. Ese balón que agora supón unha superioridade por esa defensa interior, 7 metros, que acaba de forzar a propia Aida, que forzou tamén os 2 minutos a Raquel. Sí. Vamos a ver ahora quién es valiente de decir la vineta. Cambiamos ahora de lanzadora, de 7 metros. Vamos ahí. Gol de Marta. El lanzamiento de Marta. También muy bien ejecutado, además con rapidez. Se moita parafernalia, se moita fantasía. Ese gol que pon o 15-14 no encontro. Que bueno, aí defensa arriba, a ser unha máis. Muy bien plantexado por parte de Alex Fazanes. Muy intenso esa defensa do Samer Tolameu agora.
Zaira, que é unha xogadora que así con este tipo de espacios se pode mover moi ben, Que ven aí Noelia. Noelia que busca de novo. Los contactos que son contactos que están aí ao límite, pero que lle están pondo moi complicadas as cousas. Un blocaje aí, Aí de novo blocaje va Sara. Sara que quere combinar de novo con Marta. Ese balón que se escapa, Ese balón que se escapa nestes primeiros 5 minutos. Vemos como, bueno, pues sí, ten unha réplica parecida, non? Nesta primeira parte por ahora. Neste inicio da segunda metade, pero bueno, vemos que fixe un parcial de 4-0 nestes primeiros 5 minutos o San Bertolameu, Sí, sigue ca defensa arriba, casi individual, ao ser unha máis. E aí que ven ahora Laura. Ahora ven. Que ven ese desplazamento e 2 minutos. Esos 2 minutos que Tienen que volver a... Que acaba de marcar, no sabemos a quién expulsaron. 2 minutos por un empuxón, parece ser. Sí, a xogadora número 22 do Xallas, a Sara Cuña. Lo vamos a ver agora. Bueno, ahora pasamos ao revés. Exacto, a ver como se salda esta superioridade a favor do Seguros M Vieito Balonmán Xallas. Novo balón aí. Aida, que quere xogar con Alba. Alba que xoga con Sandra Ollo, que Raquel casi corta ese balón. Non o fai, Sandra que vai cara ao centro, que ven Laura aí esas axudas. E agora es que están subindo un poquinho el listón son as xogadoras do Xallas. Tiene que subir a intensidade. Para non quedarse atrás. Vamos a ver aí. Balón, de novo Aida, Aida que quere a finta. Saca ese balón cara a Alba, Alba que quere filtrar o balón a Marta, non foi quen de encontrada. E outra nova pérdida, pues, mismo guión, ¿no? Como apuntabas antes, Bea, empezó moi ben o Samer ao principio do partido, empezou a encadenar aí un par de erros, e despois foi cando se despegou un pouquiño Xalla. Sí. Ahora vamos a ver lo que pasa en esta segunda parte. Sí que pero ahora está con superioridade. Que sí que hai un pouquiño máis de forza por parte das xogadoras do Xallas a nivel defensivo. Está de feito pedindo incluso o pasivo. Aí vai Noelia, intenta roubar ese balón aí Laura, que se gira, que consigue o gol. Favorece aquí o rechace o Xallas, porque tocara moi ben a xogadora do San Bartolomeu. Ainda así que estaba tamén a súa compañeira pendiente na defensa. Moi forte aí María. De novo balón para Aida. Ollo que pode perder ese balón, sí o perde. Balón para Raquel, Raquel que intenta subir. Ollo que non está replegando agora, se lle escapa ese balón. Ese balón que quere coller Zaira, que Zaira o engancha. Ese ataque atrapallado, non? Que ven agora mirou Laura a súa compañeira. E parada. Parada de Marta. Que ven Marta que se eleva 3 paradas, non agora? Segunda. Na segunda parte. Aí estábamos pondo unha de máis. Partido que se está igualando bastante. Vamos a ver aí. Ao final vai ser como dixemos ao principio, vai ser un partido moi igualado. E se vai a resolver por un lado ou para outro en pequenas cousas. Sobre todo tamén nos últimos minutos do encontro. Outros 2 minutos. Se agarrou, si ahora para Leticia. Aida está indo, a verdad que está indo moi forte esas accións e está pondo en complicacións aí os intereses dos Xallas, así que vamos a ver agora como un xogo nova superioridade para San Bartolomeu. Aida que ataca, que quere filtrar ese balón. Esa acción que queda invalidada por pasos previos. Vamos a ver de novo. Balón para Aida, Aida que se escapa o balón. Ahí Laura con Sandra, Sandra que se quiere levantar, que ese balón toca na poste. Después de que Vineta otra vez tocara ese balón. Volvemos a estar en inferioridade, Xallas.
Xallas en inferioridade, bueno, entendo pero ahora o San Bartolomeu deixa a defensa baixo en 6. Sí, antes a subiu no momento da inferioridade numérica do Xallas, digo yo que Mal paso. non Outra pérdida máis. non estiveron nada acertadas aí na conexión. Vamos a chegar xa ao minuto 10 de encontro esta segunda metade. Sandra aí continuando o balón, ollo que chega o balón para Alba, Alba con Aida, Aida que ben filtraron agora ese balón cara a María para por o empate no electrónico. A piques de chegar ao minuto 10. Mirou moi ben aí Aida o pivote, a 17. A María. A ver aí como preparan agora esta defensa. Se van a 5-1, máis arriba todas, Para, como anterior verde. para alonxar un poquinho máis a Laura, que está sendo a xogadora das máis perigosas, das máis verticales. E que ven aí Equivocas aí no pase. como ya pagaron, ¿no?, todas esas posibilidades. Boa defensa. E de novo Aida continúa co balón. Pero ahora o San Bartolomeu neste minuto 10 que pon o empate. Tamén un pequeno apagón a nivel ofensivo por parte do San Bartolomeu, que leva, antes de falar, un gol nestes últimos 5 minutos. E agora, De bueno, outros 7 metros. 7 metros Por que defensa interior. vaya a volver a lanzar Marta. Marta que bueno, que foi quen de superar a Vineta no anterior tamén neste. A É unha xogadora arriba. exacto do San Bartolomeu, que tampouco lle tembla o pulso, non? Aí no... E ahora xa estamos todos iguales. Tempo morto dos Xallas. Sí, para recompoñer aí un poquinho as pezas. Vamos a ver que comenta o adestrador do conxunto de Santa Comba. Non estamos intentando xogar en defensa. Están xogando un contra un e non estamos tapando espacio. ¿Dónde estamos? Ten un podo máis. Non podo máis que pida que salga para fora. Ataque, estamos un menos. Non arriesgamos fácil. Xogámosla no pasivo. Fuera, vale. Vamos a seguir movendo a bola. Estamos a 6 ahora. Vamos a seguir movendo a bola. Pero moito de extremo. 33, vale. Sabedes, 33, vamos a subir arriba. Rompemos aí, vale. Pivote moi atento, por tanto, crear espacio. Venga, va, Dios, se va. Pois un poquinho aí as verbas de Miguel, non, que apuntaba moi ben que estuveran un poquinho máis tranquilas en ataque, porque estaban buscando accións agora os Xallas, non, con ese incremento de actividade defensiva por parte do San Bartolomeu, accións moi rápidas, e estaba dicindo, bueno, que articularan un poquinho máis o ataque, non, que durara un poquinho máis de tempo. Sí, que non se apresuraran tanto. E ao final o que vai os últimos 20 minutos, cando se falten 5 ou 8, logo vamos mirar o fondo do armario que ten cada unha físicamente. E iso, Porque hai moitos xogadoras delas que levan moitos minutos no campo. iso vai a ser moi importante, como van a xestionar esos folgos ao final do encontro. Vemos esa permuta para Noelia Raquel, e aí de novo Marta que quere facer ese pase, ese balón que quere coller Laura, pero non, como xa o tocara para non incurrir en dobles. Moi boa defensa. De novo aí por parte do San Bartolomeu, que ten opción de porse 2 arriba, que nunca o fixera en todo o partido. É a primeira vez que o conxunto de Moaña se pon por riba. Que ven aí ese corte do pivote, que ven están gañando ahora as calles, ese xogo combinativo de Vineta. Parada. Que volve a parar. Moi solvente aí a porteira do Balomán Xallas. O seguro semi-direito Balomán Xallas. E de novo aí Zaira en ataque. Balón para Noelia con Raquel con Zaira que busca esa finta punto débil. Ese golpe franco que consigue a xogadora de Santa Comba. Luego ahí Raquel con Noelia con Zaira
Zaira que ten que empezar en bote. Isto limita moito as accións que ven Noelia. Noelia con Raquel. Raquel que lanza. Esa parada de novo. Marta que xa suma cuántas, Bea? 3 en esta segunda parte. 3 paradas en esta segunda parte. Paradas importantes. Algo determinante que, como apuntábamos, que antes tampouco as estaban atopando. Vamos a ver agora cara este novo ataque para ver se as intencións do San Bartolomeu para volver a porse, tentar porse 2 arriba. Perde o balón de novo. Ese balón que pasa a Vineta. Esa precipitación, ollo que pode coller o balón Patri. O colle, sí. Ese balón, esa falta que posibilita que Xallas busque. Que teña un ataque. Ese empate, vamos a ver. Noelia, Zaira. Zaira, momento que venga esa finta de brazo, balón para Laura. Y ahí esa contundencia defensiva, Está poniendo intensidad de ahora San Bartolomeu en la defensa. Y ahora Zaira. Dos minutos. Por esos contactos. Para Aida. Claro, ¿no? Por esa reiteración, ya fueron los contactos anteriores. Bueno, vamos a ver. Nova parada da porteira. Outra máis. Non se cansa unha e outra de parar no día de hoxe. Minuto xa 14, vamos a chegar ao minuto 15. Ese 12-7, 12-6 no marcador. Están tendo atascos en ataque bastante importantes ambos os dos conxuntos, porque non son quen de atopar situacións que ven agora. Aí Raquel na defensa, entrou no extremo dereito. Non hai situacións claras como na primeira parte. Non, están bastante máis asentadas. E aí os pasos de Sandra, que ven Raquel o contraataque. Nova parada de Marta. Para rechazo poste. Zaira que aínda non meteu un gol no encontro. É unha xogadora moi determinante para o xogo ofensivo do Xallas. Vamos a ver. Boa defensa do San Bartolomeu aí. Ese tamén moi bo repliegue. Porque está salindo para que non teña os metros necesarios para xogar. El balón que xogan co pivote. Ese lanzamento que Laura encontra por fora. Ese 18-16 que impera no luminoso aquí da Sangriña. E agora Xallas que xa ataca con poquinhos, que ven Laura con esa finta o punto débil. Ese 12-8, 12-7. Xa traspasado o Ecuador desta primeira parte da segunda metade da primeira semifinal da categoría primeira autonómica femenina. Ollo, vamos se lle escapa cara atrás. Aí vai Laura de novo, Laura con María, María con Laura, xogan con Alba. Queren aí volver a gañar por fora. E de novo Vineta. Cuidado, que como volva a entonarse a porteira, aí temos un problema, por os intereses do San Bartolomeu. Pois sí. Vamos a ver, de novo ataque por parte do Xallas. Patri xoga con Zaira de novo, Zaira aí, esa finta, ese balón que se lle vai a escapar, que se lle escapa. Aí a xogadora do Xallas. E vamos a ver. De novo ataque, porque agora as pérdidas, estes erros non forzados. Sí, estamos no minuto 16 xa da segunda parte. E agora estes erros van a empezar. Na primeira parte foron todo o tempo por riba do marcador e agora van por abaixo. E iso tamén lle pode chegar a influir a xogadora. Vamos a ver aí eses contactos, esos fortes contactos. Vemos a Zaira en imaxen. Como Sandra aí que me filtra con Aida. Ese Mía Túa e agora... con moita calma a xogadora do Xallas, perdón, do San Bartolomeu, Marta que no lanzamento acaba de facer un lanzamento aí, pois iso, con moita tranquilidade, que superou
a Vineta, que pongo 19-12-7, máis 2 para San Bartolomeu. Esa defensa avanzada de Sandra ahora ante Julia, que moveu moi ben o equipo antes e igual tardou un pouquiño en volver a pista, porque era a xogadora que lle estaba dando algo diferente. Nova parada Pero se Marta sigue así. de Marta. Está aparecendo ahora na segunda parte. Que ven agora ese roubo de Raquel. E ahora sí, gol de Raquel. Que apreta máis as cousas. 19-18. E ollo que estamos achegándonos a esos momentos críticos do partido, ¿no? Ese minuto 20 da segunda metade onde hai moitas cousas por disputar. Que ven agora a defensa. Raquel, que lle pasa ese balón a Laura. Aí esa pequena precipitación. Raquel lle pide disculpas á compañeira. Queremos correr demais. Pero vamos a ver, ¿no? Que decías tú antes. Vea tamén un pouquiño de calma, ¿no? Recuperando un balón que pode supor o empate. Así que vamos a ver agora Alba de novo. Alba que quere filtrar ese balón, se encontra con Daniela. Este partido que vai... Hai que decir en favor das xogadoras que con 200 pulsacións a veces é difícil tomar a decisión. Don Eduardo, además, cando está o partido tan apretado. Raquel que rouba ese balón. Continúa. Se frena. Balón para Patri. No, perde o balón Raquel. Y aquí vemos a Alex que pide calma. As ansias de empatar o partido. E tamén a tranquilidade de conseguir un gol máis, non? Esa... Hai que levar un 50-50. Esa doble disposición que ven agora Sandra sen balón, como bota. Y nueva parada. Y Vineta que está enchufadísima, ya que está... Sandra muy bien ahí, entrando por el centro. Sí, está facendo trayectorias moi boas. Aí, mira, desde feta punto débil que ven agora. Tenta xogar con María. Tamén as xogadoras dos Sallas agora subiron un punto moi importante a defensa. Aí vemos que ven. Muy buen pase ahí, Como conectaron con María. Con María. E aí vemos a Laura que xa lle deu. Oye, vaya golpe. Acaba de elevar Laura. No hombro. Porque parece ser que foi no momento da caída. Esperemos que non fora nada. Porque parece ser que se está doendo a xogadora. Do hombro. Na caída. 2 minutos. Polo empurrón aí no... De Aida, que a segunda. No último momento. Esperamos que non sexa nada ese golpe no hombro. Igual tamén o susto, non? O impacto mentre miramos aí a xogada tamén a antiga xogadora aí afeccionada no día de hoxe. Con Xallas apoyando a súas compañeiras. Vamos a ver aí de novo este pequeno impasse mientras miramos as gradas deste pabillón da Sangriña, mientras miramos aí esas pancartas que fixeron diferentes compañeiras afeccionadas dos Xallas. E temos outra das vikingas. E temos as xogadoras tamén de base, animadoras. Esperamos a ver ahora se recupera a xogadora dos Xallas. Está se queixando moito. Que como non poida continuar, tamén temos que dicir que bueno, que Sandra é médica. Sí, pues bueno, lle está botando unha man. Bueno, doese bastante ese brazo que van a tentar inmovilizar, porque parece que os xestos de dolor son
son claros. Son grandes. A ver se axudan aí. Bueno, queda niso e non é Bueno, maior problema. é un punto importante ahora para os Ayas porque estaba facéndolle o xogo ela, Sí, ademais do Laura, porque ademais estaban subindo a defensa, era la que se movía ela entre líneas. A ver ahora como se recompoñen. Faltando solo 10 minutos. Iso unha e outra pois que tamén estaba dando un 3 defensivo moi importante, Estaba facendo moi ben aí as labores de ataque. Vamos a ver aí como se incorpora de novo Julia. Balón para Daniela con Bea, Julia que xoga aí. O xogador aí do Xallas, ese balón que se lle escapa a Raquel, que quere coller o balón. Entrou un María aí con toda a forza do mundo, pero non foi quen de recuperar o esférico. Vai Raquel de novo. Sandra que Boa defensa aí, está moi ben Muy bien, plantada Sandra, agora. nesta segunda parte na defensa tamén, tanto en ataque como en defensa. Sí, señor, están moi ben plantadas as xogadoras do San Bertolomeu. Esa defensa interior. A charla de Alejandro no vestuario fixo que subiran bastante de intensidade e colleran confianza no ataque. Sí. Colleron confianza arriba a través do esforzo que fixeron atrás. Atrás, sí. Sí que foi. E axustándose en asustar, pero que non toque a porteira, que é moi importante. Esas paradas que fixo aí Marta, pois tamén foron claves en algún momento, pero encaramos xa os últimos 8 minutos e medio desta semifinal. Vamos a ver agora como resolve este novo ataque o San Bertolomeu. Balón aí para Alba, que xoga aí, intentan que venga a defensa de Bea. Intentaron recuperar ese balón. Pero aí o Xallas ahora ten que dar un pelín máis, non? A ver se non acusa que venga a defensa. O decías tamén antes, recuperan xa a xogadora excluída o San Bertolomeu, Aida, que vai xogar aí con 2 exclusións xa. Aí ollo a ese pasivo, Sandra se levanta, parada por parte de Vineta outra vez. Sí. A cuarta desta segunda parte. Pois Eu creo que a confianza que teñen ahora os de San Bartolomeu no ataque, asustando bastante o lanzamento, pero sen asustarlo moito demais, e por iso lles está dando a confianza para ir por diante 2 arriba. Sí, teñen que coller ahora un pouco de folgos aí con accións. Que boa parada. E as paradas de Marta que tamén van axudando. Sí, porque non foi un erro, un lanzamento aí mal executado por parte de Bea, porque mirou como saltou a porteira. O que pasa que ese pequeno efecto que lle deu ao final non foi suficiente para superar. Erro de novo por parte do San Bertolomeu. Unha precipitación máis. Que estaban moi ben hasta ahora, E ollo que se pode axustar todo, que dentro dun minuto e medio encaramos os últimos 5. Vamos a ver. Ven aí Zaira de novo. Zaira se afinta a punto débil, quere adaptar ese balón. Julia non o adapta. E agora se queda pouco menos intenta esa acción aí Aida. Moi buena parada ahora de Vineta. Moi boa parada de Vineta, saca rápido. Estaba ben lanzado, Sí. Ademais, querendo gañar abaixo, pero despois moi ben por parte da porteira do... Levamos estes 5 minutos solo con a actuación das porteiras. Sí, están tendo bastantes erros, máis erros os ataques. E agora outro tempo morto que pide tamén Miguel en previsión do atasco que está tendo o seu equipo. E vamos a ver agora como arregla o adestrador do Sobre Sobreviento Balón Xallas. Segunda primeira parte, por favor. Ataque. Vamos colocar
2-3, 2-3, vale, pero para xogar os cambios rápidos. Apretamos, vale, volvemos a botar, cambiamos, non seguimos demasiado dentro, un poquinho atrás, vea, ofrécete pero recupera rápido a Berta, o mismo, Alba, vale, vamos de 2 para 2, vale, vamos a intentar jugar de 2 para 2. Aquí podemos jugar con pivote aquí, salir extremo, vale, e a partir de aquí intentar jugar por forte rápido, vale, pivote, está a un lado de corte, estamos 3 metros de corte, aquí apretamos o largo e intentamos jugar por fora. Recibimos los pases en línea novo, non podamos meter gol, non perdemos bola. Pois esas verbas de alento, non, de Miguel para decirlle a esas xogadoras que non é o mismo que teñen agora que o que tiñan, non, na primeira metade, que aí sí que había outra, bueno, outra xestión, non, outro momento de encontro. E agora 5 minutos que lles quedan por diante para que todo sexa o máis beneficioso posible para os intereses do Seguros MVA e Balonmán Xallas. E pola contra, pois, o San Bartolomeu que intentará desbaratar as opcións. Que siga todo igual. Move balón de novo Julia con Paula que tengo balón aí con Alba. Volven ese pequeno erro ahora. Esa pérdida de balón, ollo que este gol pode ser casi capital para os intereses. El gol de Marta. A esta non lle ten vergonza. E ahora 21-18. Deronlle a volta ahora mismo a ese marcador. O Seguros MVA e Balonmán Xallas leva solo 4 goles nesta segunda metade. Ya estamos encarando o último tramo. É outra pérdida máis dos Xallas. Pois Están moi plantados o San Bartolomeu na defensa. E as precipitacións dos Xallas, iso provoca que se equivoquen. vamos a ver agora este novo ataque. No que se casi certifica a victoria do San Bartolomeu, como consigan gol, que venga impar aí de Julia, recupera o balón, porque ahora xa se van quedando un ataque no que o Xallas non consiga gol, un ataque menos para tentar reducir. Vai xogar agora con 7 os Xallas e a ver que resulta do ataque. Porque lle fai falta algo novo, esas 4 xogadoras en primeira liña. Vamos a ver aí esa finta de Zaira, que ven Julia que intenta xogar con Alba que vai buscar a finta, non filtra o pase aí, pero unha nova parada, non? Sí. De Marta. Tocoulle. Nesta segunda parte a gran diferencia está tamén Na portería. na portería. Sí, porque Na primeira parte tuvo solo Marta 3 paradas e agora xa leva con esta 8 paradas agora. Ainda que Vineta tuvera tamén unha boa aportación. Tuvo moi boa na primeira parte, moi boa, só con 10 paradas e agora tampouco non está nada mal, que ten 5. Pero as pérdidas perxudican. Están lastrando moito os intereses dos Xallas. Esa Bartolomeu aí con ese xogo circulante, que ven ese roubo. Pero ahora tamén, que ven ahora Vineta. Unha parada máis para Vineta. Vineta aí que mira el contraataque. a Paula. E outra parada máis de Marta. Un contraataque claro, o que hablábamos na primeira parte. Esas opcións, ¿no? Esos lanzamentos de 6 metros solas, sen oposición. Teñen que acabar materializándose, porque senón pouco a pouco vai ser máis complicado. Vamos a ver aí de novo que ven ese pase filtrado de María, que consigue o gol para por ese 22-18. Moi boa segunda parte do San Bartolomeu. Sí, moito mellor plantado e sobre todo pois crecendo desde atrás, ¿no? Pois esa a intensidade de defensa. Esas salidas son impares que tamén lles provoca os erros os Xallas. Sí, ademais esa contundencia e un pouco, pois, o que tamén apuntaba Jorge, non? Nas
nos encontros de antes que ven esa blocaxe, esa veteranía frente a esa xuventude, non? O xallas que ven aí Paula superando. Sí, os Xallas son todas nenas. E xogadoras que son un poquinho máis novas, non? Bueno, pues toda esa... Estos partidos hai que xogalos. Esa experiencia, non? Que teñen algunha das xogadoras. Ollo que está Marta moi sola, moi sola. Pero Alba recolle ese balón. Mete ese gol, ese 23-12-9. E xa nos pomos cá para arriba. E xa vamos a entrar no derradeiro minuto. Estamos a piques de entrar no derradeiro minuto con ese 23-12-9. Vamos a decir que ahora Xallas debería facer ataques un poquinho máis rápidos, aínda que está a portería Valeira. Intentar atopar solucións un poquinho máis pronto, aínda que solo queda un minuto. Que ven ahora Alba nese amago, balón para Daniela, que consigue o gol. Aí non se dan conta as xogadoras do San Bartolomeu esa portería que estaba sen xogadora. Bueno, entramos xa nos derradeiros 40 segundos, 3 goles arriba. Cousas máis complicadas se miraron. O balón que continúa, Aida que falla esa finta, que intenta continuar, de nuevo balón para Alba. E ahora sí, e xa se certifica, non, bueno, pois a victoria, non, por parte do San Bartolomeu. Sí, hai que recoñecer que tanto ambos equipos fixeron moi bo partido. Ao final, como dixemos ao principio, que son as pequenas cousas que van sumando donde dá a victoria ou a derrota. Partido competitivo, foi por tramos, non todo o partido. E hai que darlle a felicitación a San Bartolomeu por a victoria. E xa acabou a primeira semifinal. Sí, ademais unha primeira semifinal na que o San Bartolomeu, pois, bueno, fixo unha segunda parte moi seria, verdad? Porque foron, o resultado desta segunda parte foi un 13-7. Se apagou por completo, e deses 7 os últimos 2-3 goles foron pois no último minuto e medio por parte do Xallas, cortocircuitando por completo o ataque. Tampouco axudou a lesión de Laura, que esperemos que non sexa un problema. Deseamos que non sexa nada, un problema que moi sexa solo golpe, que ese hombreiro este en condicións para xogar despois, ou xogar o máis pronto posible. Vamos aí, mientras miramos como se saludan todos os equipos. Vemos tamén esa celebración nas bancadas. E bueno, mientras miramos as repeticións do encontro, cando os equipos fan ao seu saludo, pois bueno, non? Falar dese partido veano que ao principio empezou moi ben o Xallas, como a primeira parte, a verdad, que moi boa, pero que despois se foi apagando pouco a pouco, non? A ver, foron baixando un pouco a intensidade na defensa, creo eu. E aí é onde ven, ao final, os detalles, volvemos a decir, os detalles, tamén que non estamos tan frescas como na primeira parte, xa nos costa máis movernos as pernas, os brazos. Tuveron uns moi bons minutos na primeira parte, pero na segunda parte foron desaparecendo. E o que sí que San Bartolomeu, unha vez empezou a segunda parte, en menos de 5 minutos se lle deu a volta ao marcador. E aí leva un lastre que se encima xa non te chega ben oxígeno, non tomas ben as decisións e todo vai acumulándose. Pois como ven, apuntas vea, todo se vai acumulando e iso é unha pedriña máis na mochila do encontro. Vamos a ver como van indo as xogadoras, mentras Katy está preparada para buscar a protagonista. Nos vemos tamén aí sobreimpresionadas nas pantallas a afición de San Bartolomeu e diferentes accións do encontro. Katy, que xa ten aí a Laura para facer a entrevista. No, parece que no. Hai que esperar a facer unha foto. Recordamos que temos que empezar outra semifinal. Quedan apenas 20 minutos para iso. 20-25 minutiños.
para que poidan facer os exercicios de quecemento do mellor xeito posible ambos os dous conxuntos. Agora parece ser que aínda non. Aínda non hai protagonista. Vemos aí de novo en imaxen esa celebración do San Bartolomeo por ese gran encontro. A verdade foi unha segunda metade espectacular como saliron en defensa despois do descanso. Na primeira parte o que foi ir por debaixo foi un quedanamento de erros, non? Que estuveron aí 10 minutos fora do partido, pero entraron na segunda parte, entraron moi ben no partido. Pois esa entrada de segunda parte que entendemos que lle vai a preguntar tamén agora Katy a esa protagonista Laura. Katy, damos este paso. Sí, correcto, estou aquí con Laura Chaver. Laura, primeiro de todo, noraboa. Gracias. A verdade é que un partido no que na primeira metade o Salles estaba por riba, o ritmo, en todo, pero vos dixeches por aquí non, que a vitoria levamos a nos. Sí, a ver, sí que es verdad que nos cuesta al principio meternos en el partido. En este partido no nos costó tanto, pero bueno, ellas sí que estaban muy enchufadas también, porque corren, sobre todo al principio corren mucho. Siempre tenemos pérdidas de balón y así tontas, que es lo que nos castiga. Pero bueno, en la segunda parte salimos bastante enchufadas, que es raro porque nos cuesta meternos, ya te digo. Y eso, fallamos muchos tiros también a portería, pero al final nos lo llevamos bien. A ver, ao final tamén é unha Final Four, os nervios aquí. A ver, hai dous partidos en Liga que os enfrontastes a este equipo, pero non teñen nada que ver coa Final Four por o ambiente tamén que se forma. Sí, el ambiente, los nervios. Bueno, estuvimos preparando el partido, la verdad que lo preparamos muy bien. En Semana Santa también entrenábamos, o sea, no paramos. Trabajando el partido, o sea, que tenía que salir bien sí o sí. Pois ahora a última preguntiña, que rival dos dous que se enfrontan agora mesmo, do CDC Lavadores ou do Mencale Atlético Guardés, che gustaría encontrarte mañana final? A ver, la verdad que los dos son dignos de estar aquí, si están aquí es por algo. Pero bueno, sí que Lavadores, la verdad que entró en la Final Four muy fácil y creo que se lo merece estar mañana, aunque va a costar, pero se lo merece. Pues nada, esperamos mañana unha final fronte a Lavadores. Esperamos, que esté interesante. Noraboa, Laura, agora a descansar. E nada, continuamos coa seguinte semifinal e derradeiro partido do día.